Ola, chamome Raquel Armesto, son daqui de Montrobio, Oleiros, teño 42 anos, son remeira do Club de Regatas Salgado Perillo. Non sei se coñecedes, o remo é un deporte pois, que cada vez ten máis remeiras, máis mulleres practicando. É un deporte que inicialmente pois se dicía que era un deporte de homes, era moi raro ver as mulleres remando, era difícil que no remo de banco fixo pois houvese moitas chicas. Pois a miña experiencia, eu empecé con 15 anos no Club de Perillo. Nese momento éramos poucas, de feito, pois non sei se coñecedes, pois hai unha serie de barcos, hai barcos curtos, e o barco por excelencia do banco fixo a traiñeira que teño aquí nesta botella, que me fixeran unha vez un regalo no 2000. Anteriormente era moi difícil xuntar mulleres, entón competíamos solamente, polo menos eu, ata o ano 2000 que o deixei, na miña primeira tempada, pois só competíamos nos bateis, que eran os barcos de 4 remeiras. Isto porque era? Pois por un lado, pois porque as mulleres nos animaban un deporte chamado de homes, e por outro lado, pois porque había moita desigualdade no deporte do remo, cousa que agora pois imos pulindo, e eu penso que se gañou moitísimo, porque, estando aí remando, pois é como se consiguen as cousas xuntando mulleres. De feito, exemplos disto era que, pois, por exemplo, había un campeonato de España para os homes, pero as mulleres ían ese mismo día a esa competición, pero non tiñan dereito non eran campeonas de España, tiñan un trofeo federación, había esa desigualdade. Creo que noutros deportes tamén pasan estas cousas. Outra cousa, os premios pois eran moi inferiores, se gañaban as mulleres ou se gañaban os homes. Iso ainda se conseguiu superar o ano pasado. O ano pasado equiparáronse premios entre homes e mulleres nas traiñeiras. A primeira vez que as mulleres remaron en traiñeiras foi na regata da Concha en San Sebastián. A primeira vez que remaron foi no 2008, se non recordo mal. E a primeira vez que houve liga feminina en Galicia de traiñeiras foi no 2015, que é antonte, como quen di. Entón, que eu empezara con 15 anos, no 92, 93, ata o 2000, e cando eu deixei ese deporte, pois era un deporte masculino, basicamente, ou maioritariamente. En cambio, pois pasou que no 2016, pois unha compañeira que tivera eu no remo en Perillo, pois me escribiu e me dixo: "Animaste a botar unha man que vamos remar en traiñeira, vamos montar unha traiñeira". Eu dixen: "Isto é increíble, eu nunca visto". E resulta pois que desde o 2016 pois estamos ca cuarta tempada. Pero que eu trouxen este barquiño porque no 2000 un señor que había aquí en Oleiros que facía barcos polos paseos marítimos de Santa Cristina, Santa Cruz, Enrique Garrote, que faleceu o ano pasado, pois me fixera este agasallo nese ano, no 2000, e me dixera: "Toma, Raquel, a ti que che gusta moito o remo e que o practicas". Eu me acordo que lle dixe: "Enrique, é precioso, pero eu non creo que nunca reme nunha traiñeira, porque isto solo montan os chicos, non reman as chicas". E pois que realmente estou contenta que as cousas avanzan, vese que todo prospera hacia o camiño que ten que ir, porque realmente pois todos somos iguais, pois ten que haber igualdade pois en todo, e no deporte tamén, obviamente. Pois nada, esa é a miña historia, e estamos pois pelexando con iso agora mesmo. Eu diría a todas as deportistas que ven inferioridade nas categorías femininas que todo se pode conseguir, que é lento, sí, pero que estamos indo no camiño adecuado, e que o xeito de que eso cambie é estando aí. Que ningunha muller diga que non a un deporte porque ese deporte sea maioritariamente masculino. Hai que estar. O xeito de gañar as cousas e de conseguilas é estando, non recuando nin dando un paso atrás, estando hasta que se consiga. Polo menos hai que loitar por agora e por as seguintes generacións, que como fixeron as generacións anteriores, loitar polos dereitos presentes e futuros.